Hola, soy María Mera, actriz y presentadora. Seguro que muchos de vosotros me recordáis por mi papel en Matalobos, que he protagonizado durante 5 temporadas. Actualmente soy uno de los personajes principales de la serie El Faro, emitida para los canales de La Forta. Y ya sabéis que también me podéis ver como presentadora, presentando el programa de niños o presentando un programa de cocina y muchas cosas más. Todo esto aquí en mi web. Esta soy yo. Cocaína. Por lo menos no nos tomes por parvos, ¿eh? Sí, ya sabemos que te drogas. Y también que te robaches cartos a Tino para marcar cocaína. Eso es mentira, ¿eh? Vanessa. ¡No me toques! Déjame ver o que tes no bolso. ¡Suéltame! Si o que dixo Tino es mentira, no te ten que importar que ves o que tes no bolso. ¡Estás me mancando! No. Se sabes algo sobre os Matalobos que poida interesarlle a xuiza. É o momento de empregalo. Calquera cousa. Os Matalobos. Eu non teño nada con eles. Vanessa, sei perfectamente o que estás facendo. Intentas protexer os teus pais de Carmelo. Prosi. Ven comigo. Aonde? Non sei. Ao sur, lonxe. Hai un tempo iría contigo, sen pensalo. Pero agora... Papá, levaron a mamá. ¿Quién fue? Los colombianos. Pensé que venían por mí o por Sindo, ¿qué pero... ¿Qué colombianos? ¿A xente de Adriana? De un tal Beltrán. No sé de dónde salieron. Pero Mateo y Pincho no se atreven a hacer nada contra ellos. Son unos cobardes, papá. Y a ti es la única persona que puedo confiar. Tito Leaches. ¿Por qué dices tanto? ¿Eh? Porque da miedo, Mateo, da miedo. ¿Eu? Ti es un mal chiste. Ainda por riba es home morto. Pues prefiero morrer a seguir comiendo merda toda a puta vida. Traizoaches todo canto fuches. O xefe dun clan convertido nun delator. Nun vendido. Nun merda. Iso é o que a xente recordará de ti. Pero ti máis eu quixémonos. A nosa maneira. Non, Mateo. Non te confundas, non che convén. Que sorpresa máis agradable. Non vos lembrades de min? Sentímolo moito, Vanessa. Vanessa? Perdón, señora Viaño, nos... Veloso! Señora Veloso! Para vos sigo sendo a señora Veloso. A mesma que traizoastes, a que deixastes aquí tirada neste charco de sangue. No Porto morreu ninguén. Un merda. Se queres perder o tempo con iso, ti verás. Pero hai cousas máis importantes das que ocuparse. A ver se o entendo ben. Queres que traizo a Carmelo por 2 millóns de euros, é iso? Quero que traballes para min por 15 millóns de euros. Yeah.
acércate más y más y más, pero mucho más, y bésame así, así, así como besas tú, pero besa pronto, porque estoy sufriendo. No lo estás tú viendo. Por certo, non che contei unha cousa do teu mozo da beira vía. Que? Outro día veo ao despacho unha neniña de papá que se tiña por divine e que me tratou como unha merda. Adivina quen dixo que era? Pois non sei. Pares Hilton. Case. A moza de Ricardo, que se chama Erea, por certo. Que? Tranquila, non saque la guillotina ainda. Ela di que é a súa moza, pero non é. Certo, gustou xo ramo? Que ramo? O ramo de flores que che mandou Ricardo. Ah, sí, ben bonito. Gustoume moitísimo. A verdade é que foi un detallazo. É que Ricardo é moi detallista. Coidos todos. Mira que ata mo deixou no xardín atado a unha árbore. Atado a unha árbore? Porque así as flores aguantan máis tempo e mellor que nun floreiro. Non o sabías? Sí. Ata aí todo correcto, pero... Con Ricardo sempre ten que haber un pero, devino de imaginar. Home, teño que recoñecer que esperou dabondo por ela. Pero cando as súas obrigas o reclamaban... Marchou. Marchou. Non sen antes deixar ali o ramo para que cando Lucía pasase pola curva vise a mostra do seu amor traducida en rosas. A min pareceme romántico. Onde está a trampa? Que colleu o ramo de flores, a foto de Lucía... Non me digas que atou o ramo de rosas na árbore. Temo que sí. Como ese ramos que pon a xente cando alguén morre. Sí. Mito non ten personalidade para parearlle os pés. Va, xa verás como si. Ali quedou como un añiño escoitando as babosadas de Riquelme. Víctor, adórate, padre. Como te podes enfadar con él porque unha lanzada vai atrás del? E que queres que faga? Que lle aplaudo? Víctor está enamorado de ti. É que me dá tan noxo, mira o que che digo. Entra e salta o pescozo, tía. Nen con iso. O único que vai conseguir é que Víctor lle dé un desplante. Pois está tardando, porque mira que o busca. Eu nin existo esa gata, nin me mira, entendes? Pois problema seu. Xa se cansará de intentalo. Esa payasa pasa polo forro con un home teña muller, moza ou cinco fillos. Ai, por favor, padre, non te poñas así. O único que tens que facer é confiar en Víctor e xa está. Que xa falamos, xa quedei máis tranquila, pero é que vele revólveseme todo. Padre, por favor, tens que estar por encima dela. Como se nota que non a biches, Lucía? Pois pobre Víctor, que tamén o debe estar pasando fatal. Sí. O felizmente acosado, que xa non sei. Va. Es ti quen ten que poñer a esa no seu sitio. E xa o fixen, é unha clienta, non hai máis. De entrada, debiches de dicir que tes moza, e que esa moza son eu. Prométoche que a próxima vez que a señora de Riquel me veña ao estudio, digolle nada máis entrar pola porta que teño moza, e preséntote como tal. Vai volver. Muller, estános pagando unha pasta polo deseño da casa. É normal que veña as veces que queira. Da outra vez anunciou o señor Riquelme foi ela quen apareceu. Non foi el quen nos contratou. Os dous. É a súa muller, non? E ti vas ter que pasar bastantes horas con ela. Ela é a súa deseñadora de interiores. Nin mo recordes. Só de pensarlo poñome mal. Pois non che queda nada. Xa. Co que sabe de deseño de interiores é o que teñen as revistas. Non te poñas irónica. Non podemos permitir que unha loba veña a arruinar a nosa relación. Polo menos estás de acordo comigo en que é unha loba. Pois sí. Pero iso non nos ten que afectar nin a ti nin a min. Pois non o permitas. E non o vou permitir, asegúrocho. Pero necesito que volva a Patri que me fai rir tanto. Iso hai no que merecer. Ah, eu non o merezo. Acaso nestes 7 meses dei motivo para que desconfíes de min? Non. A verdade é que teño que recoñecer que non. E agora tampouco. Así que sigamos como a sempre, que estábamos moi ben. Eu tamén quero seguir como estábamos. Pero esa muller ponme enferma, non o podo evitar. Pois que non te enferme, porque non hai motivo. Tens que seguir confiando en min como antes. Xo sei. Sei no e necesito. Non lle permitamos a unha extraña roubarnos a alegría. De acordo. Xa non estás enfadada comigo? Anda, ven aquí. Un correo da Riquelme. Xa son ganas de mandarche cousas de madrugada, non, Víctor? E eu que culpa teño? Quere aportar, xa o sabes. Hai aportacións que son un non xa de antemán. Desde logo a chimenea no baño roza o disparate. É a súa obsesión polo cálido.
canto sabes dos seus gustos, non, Víctor? Patri, vale. Hai que buscar unha solución, a ver que encontramos. Que vais a ver ese? Esas non ten nin idea. Que vais a ver de solucións intelixentes? Pois pouco ou nada, pero seu marido páganos para que lle cumpramos os caprichos. Pois alguén lle terá que dicir que é parva, non? Con esas palabras, mellor non, Patricia. Pois vai lle quedar unha casa que non quero nin imaginar. A ver, hai que intentar compracer os gustos de Jacqueline sen desvirtuar o proxecto. Xa vos veixo construindo unha mansión tipo Miami. Patri, por favor, intentamos buscar un camiño. Un camiño que pasa por aceptar as parvadas dunha ridícula absoluta. Que se pode esperar de alguén que se despide? Vicos, cariño, moa. A ver, contame, que metes en ascuas. Non me reparo por miña boa. Se ben, cambiamos de tema. Quero saber todo con pelos e sinais. Mira esta, non, tanto non. Veña. Que? Que? Foi maravilloso. Ah! Sí. Es que Ricardo era adorable. Es que nunca me sentí con ninguén de esta maneira, en serio. Sí. Pero a ver, é cariñoso ou non? Moito. En serio, sentime genial. Ai, canto me alegro por ti, Lucía. Xa, o que pasa que agora sei que non sei, me vai custar separarme del. Mira, non quero ni pensar, en serio. Pero veña, non son noso, que seguro que a miña vas disfrutando.